Cando remate todo isto, vou ter que chamar a unha costureira para que lle quite a cinturilla aos chándales. Pero mira que es exagerado. Eu ca roupa. Ai, eu aquí, cos cristais a voltas. Ei, un momentiño, que me chaman. Ai, Erika, vou agregar. Hola, Marina. Hola, Armiña. Que tal? Como fixestes isto? Que tal estades? Que tal, chulina? Aquí, na casa. Ai, enchendo o tempo. Como todos, logo. Eu aquí rematando de facer o meu camiño de Santiago aquí dentro do balcón. O que? O camiño de Santiago. O meu balcón de punta a punta ten 8 metros. Me voy perdiendo en tu aroma, me voy perdiendo en tus labios que se acercan susurrando palabras que llegan a este pobre corazón. Voy sintiendo el fuego en mi interior. Me muero por conocerte, saber qué es lo que piensas, abrir todas tus puertas y vencer estas tormentas que se acercan junto a mí. Na, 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 na. Rozará a súa man polo meu día branco rostro, achegará os seus beitos aos meus e darame o máis maravilloso bico de amor verdadeiro que xa máis se teña dado. Eu espertarei e cantaremos unha canción a dúo. Collerame cos seus brazos esculpidos, abrirá a porta dunha patada e marcharemos ao seu reino no seu branco corcel, onde seremos felices para sempre xa máis. Logo, chamarei a miña nai para contarlo, pero non lle direi onde está o reino. Despois do que me fixo... alguén ven. E será ele. Que pouco respeto teñen polas vellas, ó. E menos aínda polas vellas barbudas. Arrancan antes de que remate o pito dos cegos. Non aturan as vellas modernas. Modernas, Gaudencia. Se as barbas hai moito que non se leva, non? Alguna tiña que se la primeira. Ai, ai, ai. Vai moito que empezou. Xa vai polo terceiro. Que aspecto ten? Ai, é alto, é forte, é guapo. Carallo, que vista tes? Ai. Non cai, non cai. Ai, que lento. Oh. Vai caer o teu artista, Carmeña, vai voar, xa verás como voa. Vaya sexta que se botou, Parei a descansar aquí, xa hai un anaco, xusto cando entrou esa lengua cantada. Nunca había cousa igual. Era tan mesta que, ata que se esvenceu, non me din conta de que estaba vostede ali dormindo. Que graza, foi como se a néboa trouxese o deitase onde está agora. Os dirigís a mí? Pois claro, lle fala vostede. ¿Quién sois? ¿De qué tierras venís que traéis esas vestiduras tan extrañas? ¿Sois hombre o mujer? Che, un respeto, menino, que non se faltei. Chamoume Mercedes e son de Teo. Estou facendo o camiño de Santiago. E
E ti? Sois una mujer. Disculpadme, señora, si os he ofendido, pues nunca vi a dama alguna con esos ropajes. Que a ojo una ninfa o una bruja. Iso foi un mal soño, non como va a levar 14 anos? Escuchad lo que os voy a contar. Atraído por una hermosa melodía, apartéme del camino, descubriendo al poco un fresco y limpio arroyuelo, en el que una hermosa mujer, la misma que entonaba ese canto, estaba lavando su larguísima cabellera. Por saciar la sed y aprovisionarme para el camino, quise llenar de agua mi calabaza. La mujer, sin levantar la cabeza, dijo que aquel arroyuelo era de su propiedad y que todo el que de sus aguas bebiese, la primera vez que se quedase dormido, habría de caer en un profundo sopor del que no despertaría hasta que una descendiente de sus descendientes se mostrara ante él. Un bonito conto, sí. Ai, moi boa, sí, señor. Gústame moito a historia dos peregrinos. Parabéns, cabaleiro Iago. Deixa de comer, por Deus. Que teño fame! Por favor. Outra pandemia máis e Iago convértese nun manatí. Que os manatís son vegetarianos. A ver, toca a miña historia basease na nova da embarazada que fora despedida e titúlase Anónimas. A acción transcorre no despacho de recursos humanos dunha fábrica de Barbies de Mateo. As súas paredes están todas ben ataigadas de pósters. Barbie Malibu, Barbie Superprincesa, Barbie Púrpura, Barbie, Barbie. Durante ese tempo, a empresa ten que asumir a túa cotización á Seguridade Social, o que lle representa un 50% máis. E sen traballar, se aí son sumas o soldo da persoa que ten que sustituirte, é moita pasta. É como di a miña avoa, o avarento pon nos cartos todo o entendemento. Fillos de puta. Exacto. Mira que lle meteron aí As mulleres, as as mulleres. putas Barbies, la